Preguntade a calquera neniño pera dos que a feixe se atopan polas vilas que opinión é a que ten da nosa fala, e diravos axiña. Yo te soy más gallego que cualquiera, más caray. Voy a hablar cual los paisanos. No en mis días. Yo te soy hombre fino, no te soy ordinario. Delgado Gurriarán é un caso, en certo modo, insólito. É dunha familia acomodada, é dunha familia intelectual, e el fala en galego, porque o normal non era iso. Os fillos dos peritos agrícolas, que ademais pola labranza que tiñan eran económicamente bastante acomodados, a lingua do fogar non era o galego. Pois ben, a lingua do fogar é a lingua da rúa en Córgomo para el, e el fala cos rapaces de Córgomo o mismo idioma que fala con seu pai, con súa nai, con seus irmáns. Outra cousa é o que falaba en Palencia, en Valladolid, etc. Eu, en algún momento, quizáis con letras moi minúsculas, chamo a Florencio Delgado Gurriarán lingüista. Non é lingüista no sentido de que fose un especialista da lingüística galega, nin moito menos, pero el formouse lingüísticamente. Hai libros da súa biblioteca que, bueno, revelan que tiña interese polos temas lingüísticos. Falade con calquera señorote, barba, fachenda, calva cintilante, orgulo do casino do seu pobo, e asín explicarase. El dulce dialecto de Galicia está bien para hacer bonitos versos, mas querer emplearlo a todo pasto es utópico y necio. É interesante a preocupación que tiña el que o uso do galego trascendese máis alá do campo literario. Eso é unha característica moi propia de Florencio. Esa é unha conquista histórica das Irmandades da Fala. Fronte á conquista do prestixio da lingua da poesía, que é a xeración, ou da literatura, da creación da ficción literaria, que é un pouco a xeración, se queredes, do resurdimento, pois a xeración das Irmandades da Fala a partir de 1916 e sobre todo do Seminario de Estudos Galegos a partir de 1923 é a xeración que asume que a lingua galega ten que ser a lingua normal de uso para o país. E entón aí Florencio Delgado Gurriarán está dentro desa xeración, activo, ademais, dentro desa xeración. E a súa correspondencia, as súas cartas, cos seus amigos, cos seus veciños, pois sempre procura que o galego sexa a lingua de uso e de relación normal. A lingua galega tiña que ser unha lingua que tivese a raíz enxebre da autenticidade e ao mesmo tempo a modernidade para tratar calquera tema que fose literario ou fose de carácter económico, científico, social. A revista Vieiros é un exemplo diso. Ali fálase de economía, fálase de comunicación, etc. Algunha das notas que hai sobre os textos que ian publicar denota un nivel de corrección e de exixencia e de revisión case constante, ese interese porque a lingua estivese pura, limpa, ben colocada, que non houbese un erro, unha coma. Eu creo que todo iso se reflicte evidentemente polo interese, porque eu creo que eran conscientes do que estaban a sacar un material que de outra maneira non se ia poder publicar. Ele era consciente dos nomes que ian detrás deses artigos e da importancia deses nomes que ian detrás. Ele é o único autor na República como poeta que fai poemas sociolingüísticos, poemas ridiculizando, por exemplo, os que falan un castelán moi acastrapado, ou aqueles que deturpan a toponimia ou a antroponimia. Son poemas evidentemente sociolingüísticos. Louvanza a toponimia en xebre. Volten a bandiorra os nomes xenuínos, non máis correjanes nin vegamolinos, sin veigamuíños e máis correxais, pois xa os castaprismos están por demais, arriba penouta e abaixo penota, que o nome do castrapo rima con J, afora jaguaza, nome cacofónico, adiante xaguaza, en xebre e eufónico.
non trocar por feles os galaicos meles, pronunciando el barco, la Puebla e Bajeles, e Vega de Cabo, Villoria, Otarielo, e Puerto Morisco, e Repuricielo, e ata Deus me salve, nomeando a fiais, en supercastrapo dicindolle hilais. Hai xentes capaces, é cousa de rir, de o pobo de Córgomo cuérgamo decir. Sí, o castrapo era o que máis lle daba duro, ou al doctor Juan de la Era, Juan de la Era e Novo Campito. Novo Campito era Novo Campelo, que era o decano de medicina, que tamén lle zoscou ben. E escribe contra el un poema en que pon na boca del cousas en castrapo como Monfuerte, Puentevedra, etcétera, etcétera, e cousas verdadeiramente cómicas. Aí está defendendo a toponimia en Xebre. ¿Usted aprendió a leer y a escribir en castellano o en gallego? Pues en castellano, sí. Fue la tara que nosotros tenemos, porque sin rechazar el castellano, desde luego, es un sistema absurdo, el empezar en un idioma ajeno, aunque sea muy similar, muy parecido. Claro. Pero eso no, ni soñarlo en aquella época. Apenas ahora se empieza a pensar en que desde un punto de vista pedagógico es indispensable, y eso dejando de ser parte de nacionalismo o no nacionalismo, aprender el idioma, cualquier idioma ajeno a través del propio. Entonces hay una confusión terrible en mucha gente que en realidad pierde el gallego y no aprende el castellano. Es una especie de chapurreal, pudiéramos decirlo campechano, que le llamamos nosotros irónicamente castrato. El castrato. Florencio Delgado Gurriarán, na súa produción literaria, reflicte a situación da lingua en 5 décadas no transcorrer do século XX, dado que o seu primeiro poemario data de 1934, Bebedeira, e sitúase no galego enxebrizante. A seguir, o poemario Galicia infinda, de 1963, estaría asentado no galego protoestándar, e os seus dous últimos poemarios, Cantarena, 1981, e O soño do guieiro, 1986, pois estarían situados no que xa o galego estándar. Froito desta falta de modelo de código estandarizado para a lingua galega, Florencio Delgado Gurriarán vai ter que botar man de diferentes recursos lingüísticos á hora da súa creación. O primeiro deles é que o autor é orixinario de Córgomo, unha aldea no concello de Vilamartín de Valdeorras, polo que a fala popular, a fala o galego oral, vai ter unha importante presenza na súa obra, na morfoloxía, é dicir, de xeito destacado na morfoloxía, pero sobre todo no caso do léxico. O léxico de Florencio Delgado Gurriarán en Bebedeira é riquísimo, está cheo a lingua é unha festa, aí está agurgullando, está como as flores ventureiras que nacen nos campos e non necesitas que as cultives, non ten máis que identificalas e apañalas, non? Pois esa é a poesía de Florencio, aí é un tratado de variedades lingüísticas. O meu galego é máis que collido do pobo, a deprendido nos libros. Non embargantes, tamén, dende logo, a deprendín moito dun xeito mediato do pobo, pois o cancioneiro popular galego de López Ballesteros fíxome a deprender moitos verbos e xiros, e tamén direitamente estudando nas miñas conversas cos labregos o dialecto valdeorrés. Así, por exemplo, emprego algunhas vegadas a terminación en ois, botois de amerodos. Esta mesma verba, amerodos, amieiro, arroz, etc., que coido, son tanto aquela como estas valdeorresas. Respecto do léxico, pois é preciso resaltarmos un caudal importante de valdeorresismos, entre o que é moi destacable a forma de cepeira, que aínda que recolle o dicionario, sería un trazo léxico característico da fala de Valdeorras e da fala de Lugo. Tamén aparecen outras formas como larafuzarse, por ensuciarse, aparece outra forma como caborco, que sería unha gavia producida no terreo,
aparecen pois outras formas como conchos para nomear as nogueiras, aparecen pois diversas formas que serían propias do Valdeorrés. O galego de Valdeorras, no que, que utiliza Florencio Delgado Gurriarán na súa obra, encadrase na área oriental central, concretamente na súa área Valdeorras Viana e na microsuaria Valdeorras. As características principais son os nomes que proceden, por exemplo, da secuencia Anum-Ana, pois no galego valdeorrés e por extensión galego oriental pois derivarían en formas como, por exemplo, brau, chau, grau, fronte, pois haberán, chan e gran do galego común. No caso dos nomes rematados en N, que sería pois un risco moi característico do valdeorrés, o plural serían ois, de forma que na produción literaria de Florencio Delgado Gurriarán pois agroma léxico do tipo corazois, ou foliois, ou cireixois. O uso do adverbio eiquí, moi común pois no autor e noutros autores galegos, e tamén pois as contraccións que se dan entre a preposición con, o pronome persoal el ou o pronome demostrativo, dando lugar a formas como coel, coisto, coiso. El é do galego de Castelao, di Galiza, sempre, di España con H, que nel non é H hostil, como en algúns galeguistas, é H etimolóxico, de Hispania. Sí. Por exemplo, o libro Galicia Infinda do 63 titúlase Galicia Infinda, pero é o galego de Galacia. É o galego de Galacia. E ao final da vida está co galego de Galacia, pero sin renunciar, por exemplo, aos dialectalismos. Hai, polo tanto, unha parte pequena, claro, do léxico que é de Valdeorras, pero tamén hai da gramática. Ás veces utiliza o plural en ois, pero digamos que non se excede, porque el sabe que hai que ir a un galego común. El aí tiña bastante sentido. Así mesmo, trata de evitar pois todo este uso de desviacións léxicas e ir baseándose pois nun modelo pouco a pouco máis culto de elaboración para a lingua, dado que esa fragmentación dialectal pois tampouco sería dicir un modelo base para que seguisen os autores. Respecto de Cantarenas, 1981 e O soño do guieiro, 1986, estes dous poemarios xa están asentados na etapa do galego estándar, é dicir, é unha etapa que vai dende os anos 70 ata a actualidade, entón, en realidade aquí, xa hai un compromiso histórico e tamén político de elaboración das normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego que se publican no ano 1982, con posteriores reformas no ano 1995 e 2003, polo que a lingua de Florencio tende a ser máis depurada de todo ese tipo de signos ortográficos e tamén de desviacións léxicas. Penso que, aínda que por agora, sexa máis conveniente o emprego de forma fonética, debería irse pouco a pouco a etimolóxica, sen que pola natureza destas notas vaya a razonar esta miña opinión. Aí está, de acordo? Galicia é infinda. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Non é xa o cativo crunchiño que din escolas vellas. Cómprenos desbotar antigos erros, fillos de mente estreita. Galicia é infinda.